Damos comezo á sesión. Bos días a todas e a todos. Damos comezo á sesión extraordinaria do Pleno da Corporación para o debate e votación da moción de censura contra o actual alcalde, don Manuel González López. Procedo a continuación a dar lectura ao artigo 197 da Lei Orgánica 5.985 do 19 de xuño do réxime electoral xeral. O alcalde pode ser destituído mediante moción de censura, cuxa presentación, tramitación e votación rexerase polas seguintes normas. A moción de censura deberá ser proposta, polo menos, pola maioría absoluta do número legal de membros da corporación e haberá de incluir un candidato á alcaldía, podendo selo calquera concelleiro cuxa aceptación expresa conste no escrito de proposición da moción. No caso de que algún dos propoñentes da moción de censura formase parte do grupo político municipal ao que pertence o alcalde cuxa censura se propón, a maioría exixida no párrafo anterior verase incrementada no mesmo número de concelleiros que se atopen en tales circunstancias. O escrito no que se propoña a moción de censura deberá incluir as firmas debidamente autenticadas por notario polo secretario xeral da corporación e deberá presentarse ante este por calquera dos seus asinantes. O secretario xeral comprobará que a moción de censura reúne os requisitos exixidos neste artigo e estenderá no mesmo acto a correspondente dilixencia acreditativa. O documento así dilixenciado presentarase no Rexistro Xeral da Corporación por calquera dos asinantes da moción, quedando o pleno automáticamente convocado para as 12 horas do 10º día hábil seguinte ao do seu rexistro. O secretario da Corporación deberá remitir notificación indicativa de tal circunstancia a todos os membros da mesma no prazo máximo dun día, a contar desde a presentación do documento no rexistro, para os efectos da súa asistencia á sesión, especificando a data e hora da mesma. O pleno será presidido por unha mesa de idade integrada polos concelleiros de maior e menor idade dos presentes, excluídos o alcalde e o candidato á alcaldía, actuando como secretario o que o sexa da corporación quen acreditará tal circunstancia. A mesa limitarase a dar lectura á moción de censura, constatando para poder seguir coa súa tramitación que nese mesmo momento mantéñense os requisitos exixidos nos 3 parágrafos do apartado A, dando a palabra, no seu caso durante un breve tempo, se estiveren presentes ao candidato á alcaldía, ao alcalde e aos voceiros dos grupos municipais, e a someter a votación a moción de censura. Ningún concelleiro pode asinar durante o seu mandato máis dunha moción de censura. Aos devanditos efectos non se tomarán en consideración aquelas mocións que non fosen tramitadas por non reunir os requisitos previstos na letra B do apartado 1. A dimisión sobrevida do alcalde non suspenderá a tramitación e votación da moción de censura. Leído este artigo, procedemos a constituir a mesa de idade que está integrada polos concelleiros de maior e menor idade presentes na sesión, é dicir, dona María Beatriz Molinos Vidal, concelleira eleta de maior idade e que exercerá as funcións de presidenza da mesa, e don Anxo Núñez Fernández, concelleiro electo de menor idade. Bo día. Unha vez constituída a mesa de idade e seguindo o procedimento de celebración deste pleno, paso a darlle lectura o texto expositivo da moción de censura obxecto do mesmo. Moción de censura contra don Manuel González López, actual alcalde do Concello de Outes, en base ás seguintes consideracións políticas que a motivan. Os asinantes, concelleiros e concelleiras do Concello de Outes, representantes dos grupos políticos municipais do Partido Popular e do Grupo Mixto de Outes, comprométense a desenvolver, a través da figura legal da moción de censura, un proxecto de rexeneración política e social no noso municipio. Para este proxecto, que engloba a maioría electoral refletida nas urnas nas eleccións municipais do pasado ano 2023, apoiámonos en varias evidencias que queremos poñer de manifesto neste texto de moción de censura contra o alcalde do Concello de Outes, don Manuel González López. No actual sistema electoral, regulado pola Lei Orgánica de Réxime Xeral Electoral, a moción de censura queda perfectamente definida, indicando que o alcalde pode ser destituído mediante moción de censura e que esta deberá ser proposta, polo menos, pola maioría absoluta do número legal de membros da corporación municipal.
polo que a propia lei deixa claro que o noso sistema é un sistema de maiorías, contando os grupos asinantes coa maioría necesaria para levar a bo porto dita tarefa. Non só contamos coa maioría de concelleiros e concelleiras, senón que contamos coa maioría de votos emitidos nas anteditas eleccións, un 52,62%. A suma de votos dos dous grupos asinantes é de 1968, correspondentes a outros tantos veciños e veciñas que confiaron nos nosos proxectos políticos, co fin de que a situación en Outes cambiase de rumbo. Estamos convencidos e convencidas de que cada unha desas 1968 persoas desexaban un cambio real no noso municipio e unha alternativa no goberno. E o noso xuicio, o máis importante, un cambio na forma de xestionar diferente ao que se está facendo. A veciñanza de Outes non se merece continuar padecendo o actual goberno municipal. O momento non é fácil, nin económicamente nin socialmente, pero sí é o momento da responsabilidade, de ser valentes e de actuar. Sería inexcusable agochar a cabeza agora e mirar para outra parte. Non podemos seguir mantendo esta situación cando é posible cambiala. Quedarnos a marxe agora sería imperdoable. A cidadanía elixiunos para tomar decisións en momentos difíciles como o actual, en base a uns principios e en beneficio de Outes, por encima de intereses particulares que tenden a deixar pasar o tempo para lograr maior rédito electoral a conta do sacrificio de todo un concello. Eliximos o responsable, non o cómodo, pero convencidos e convencidas de que o facemos en beneficio do noso concello e dos veciños e veciñas, que nos outorgaron a maioría os partidos que propoñemos esta moción. Parte dos motivos que nos levan a dar este paso son os seguintes. Outes, na actualidade, ten un alcalde que no seu momento non obtivo o apoio maioritario das urnas e agora, tras a ruptura do grupo de investidura, tampouco conta co apoio do Pleno da Corporación, propiciando así a imposibilidade de dar estabilidade ao Concello de Outes. Ao longo do que vai de mandato non se mantivo coa oposición un mínimo diálogo para chegar a acordos. Convocáronse plenos de forma atropelada por non levar un control e un orde nos asuntos municipais. Non se aprobaron asuntos de vital importancia como o orzamento municipal anual, o documento máis relevante de calquera administración. Non foron quen de iniciar ningún dos exercicios do actual mandato con este documento, nin aprobado nin presentado ao Pleno, incumprindo unha das normas máis importantes para o correcto funcionamento de calquera administración. Incapacidade para xestionar o día a día. Non se lle está dando unha atención adecuada aos veciños. Incapacidade de pago nun tempo razonable aos proveedores, sendo o Concello que máis tarda en pagar de toda a comarca. Non hai un seguimento adecuado das obras que se realizan, non hai control do gasto, hai un abandono xeralizado das aldeas do Concello e unha falta de mantemento adecuado dos espacios públicos, hai falta de transparencia. O acordo de moción de censura propón unha rexeneración política e social necesaria para Outes. Este acordo que alcanzamos vai máis aló das siglas e dos intereses propios de cada grupo. Aparca as diferencias ideolóxicas e fórzase con un sentido da responsabilidade cos veciños e veciñas do noso Concello. O acordo baséase nuns piares programáticos que todas e todos consideramos indispensables para asegurar o desenvolvemento social e económico, ata o de agora lastrados por unha visión desconectada coa realidade. A folla de ruta que seguiremos será a marcada polo cumprimento do contido no noso programa electoral. Estamos legitimados e legitimadas para gobernar. Estamos motivados e motivadas para asumir esa labor, porque esa é a nosa responsabilidade ante unha veciñanza que xa hai tempo que está a decir a berros que non aguanta máis. Dentro da regulación legal establecida e facendo uso das ferramentas democráticas dun Estado constitucional, os 7 concelleiros asinantes desta moción acordan dar unha resposta contundente á ampla demanda cidadá de cambio de xestión e de rumbo, acrecentada nas últimas datas. Así mesmo, de consenso entre todos os concelleiros e concelleiras asinantes desta moción de censura, propoñemos como candidato á alcaldía a don Francisco Calo Abelleira,
que acepta de forma expresa ser o alcalde do equipo de goberno que, de prosperar esta moción de censura, se conformará a partir de agora e co que se traballará para desenvolver unha acción de goberno froito do diálogo, do debate, do respeto e a confrontación de ideas para chegar a acordos. Un programa centrado no desenvolvemento económico, na mellora do medio ambiente, no fomento das nosas tradicións, no desenvolvemento rural e na protección social, na igualdade de oportunidades e na transparencia do noso Concello. A teor do exposto e de conformidade co disposto no artículo 197 da Lei Orgánica 5/1985 do 19 de xuño de réxime electoral xeral, modificada pola Lei Orgánica 8/1999 do 21 de abril, preséntase esta moción de censura contra don Manuel González López, actual alcalde do Concello de Outes, e todo iso en base aos seguintes fundamentos xurídicos. Primeiro, a presente moción de censura preséntana 7 concelleiros e concelleiras do Concello de Outes que constituyen a maioría absoluta do número legal de membros da Corporación Municipal. Segundo, os concelleiros e concelleiras que suscriben a moción de censura propoñen a don Francisco Calo Abelleira como alcalde do Concello de Outes, cuxa aceptación expresa se anexa a seguir. Terceiro, esta proposición de moción de censura preséntase ante a Secretaría Xeral da Corporación para os efectos de que autentifique as firmas dos concelleiros e concelleiras que suscriben o presente escrito e acredite que a moción de censura reúne os requisitos exixidos no artigo 197 da Lei Orgánica 5/1985 do 19 de xuño do réxime electoral xeral. Por todo o anteriormente exposto, solicitamos que se teña por presentada esta moción de censura contra don Manuel González López e sírvase admitila, dispoñendo os trámites legais necesarios para levala a termo. Así mesmo, e de conformidade co artículo 197.1, letra C, da Lei Orgánica 5/1985 do 19 de xuño do réxime electoral xeral, quedará o pleno automáticamente convocado para as 12 horas do 10º día hábil seguinte ao do seu rexistro. Despois de lida a moción de censura, e continuando neste momento mantidos os requisitos para a súa presentación exixidos polo artículo 197 da Lei Orgánica 5/1985 de 19 de xuño do réxime electoral xeral, pasaremos á quenda de intervencións. Nesta quenda poderá facer uso da palabra, se así o desexan, por un tempo máximo de alrededor duns 10 minutos e por este orden. Primeiro, o candidato á alcaldía, don Francisco Calo Abelleira. Segundo, o alcalde, don Manuel González López. Terceiro, o voceiro do Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego, don Anxo Núñez Fernández. E en cuarto lugar, o voceiro do Grupo Municipal Mixto, don Antonio Camaño Lestón. Paso a darlle a palabra a don Francisco Calo Abelleira. Bo día. Bo día. Vou intentar facer un resumo das causas que nos levaron a tomar a decisión de presentar esta moción de censura. Nas pasadas eleccións municipais do ano 2023, no noso Concello presentáronse 4 candidaturas correspondentes a 4 grupos políticos distintos con 4 programas electorais diferentes. Ese día, os veciños de Outes, co seu voto, fixeron clara gañadora a unha desas 4 opcións, a do Partido Popular. O noso grupo foi, ademais, a única forza política entre todas as que se presentaron que subeu votos en todas as mesas electorais do municipio, quedando a escasos 60 votos de lograr a maioría absoluta. Así foi, e aí están os datos para contrastalo. Non foi como manifestou nas redes sociais algún membro desta corporación dicindo que o PP perdera as eleccións. E volvendo a reiteralo noutras intervencións. Por fortuna, a realidade adoita a impoñerse
sobre o relato, e non por repetir unha mentira moitas veces, esta se convirte en verdade. A partir de aí, remitirémonos ás palabras dunha intervención pública feita naquel momento que pronunciou don Manuel González López, na que literalmente decía: é responsabilidade das distintas forzas políticas buscar unha vía de entendemento para acadar un acordo que garanta a gobernabilidade do Concello. Así as cousas, as tres forzas políticas que perderon as eleccións chegaron a un acordo lexítimo e legal, tal e como o noso grupo manifestou no pleno da organización dese mandato celebrado o 24 de xullo do ano 2023, e como así figura na ata do mesmo. Outra vez quixera suliñar que foi así e non, como fai uns días, dixo públicamente en redes sociais algún membro deste goberno, que manifestaba literalmente: o PP dixo que o noso goberno era ilexítimo. Nós nunca dixemos eso. A persoa que puxo esas manifestacións na nosa boca agora ten a oportunidade de retratarse. E volvo a reiterar, non por repetir unha mentira, moitas veces esta se converte en verdade. Deste xeito naceu o goberno municipal formado por tres opcións políticas distintas, o cal estivo, segundo a nosa opinión, con poucos acertos e moitos erros ao frente deste Concello durante os últimos casi 2 anos. E foi o pasado día 4 de febreiro cando se consumou definitivamente a fractura do proxecto tripartito, pasando así a non cumprirse as premisas de estabilidade e garantía de gobernabilidade ás que facía referencia o señor González no ano 2023. E pasando así tamén a que outro estivese un alcalde que xa antes non contaba co apoio maioritario das urnas, pero que a partir dese momento tampouco conta co apoio maioritario do Pleno da Corporación, que é, finalmente, o órgano competente para nomear o alcalde e para destituílo tamén. Sen a confianza dos veciños e agora sen a confianza do Pleno, este goberno só pode aportar a outes inoperancia e inestabilidade. Non podemos pasar por alto que tamén é certo que a inestabilidade, a falta de entendemento do goberno tripartito, que se concretou pasado 4 de febreiro, xa se viña percibindo desde fai meses, observándose tensións entre os seus membros. Esta situación traduceuse nos últimos meses en empeorar aínda máis a xestión municipal que se estaba levando, con, entre outras cousas, as seguintes consecuencias: precaria atención aos veciños, ausencia de orzamento municipal, retrasos intolerables nos pagos a proveedores, tardanza no comenzo de execución de obras aprobadas, aldeas nun estado de abandono xeral. En fin, un largo etcétera de situacións non desesables. Chegamos a esta situación e, sendo o grupo con máis representación na corporación municipal, non podemos mirar para outro lado e asumimos a responsabilidade a que se refería o señor González no seu día. Volvemos a recordar literalmente a súa frase: é responsabilidade das distintas forzas políticas buscar unha vía de entendemento para acadar un acordo que garante a gobernabilidade do Concello. E recalco, decía o señor González, distintas forzas políticas, porque non será que vostede considera un consenso dialogado e democrático entre as distintas forzas políticas no ano 2023, agora a mesma fórmula a considere un erro e unha anomalía, ou, como teñen dito outros compañeros seus, unha compraventa. Esperamos que non se contradiga e siga estando de acordo con vostede mesmo. Pois ben, despois de aberto o diálogo e chegando a un entendemento, tocounos tomar unha decisión. Nada fácil, por certo, pero o compromiso que adquirimos cos veciños en maio do ano 23, entre outras cousas, inclúe precisamente a toma de decisións, por moi difíciles que estas sexan, e esta foi unha delas. Nós o que queremos é que Outes teña xa un goberno estable e de entendemento, que mire polos intereses e solucione os problemas dos veciños, que a súa acción vai sempre dirixida a que os outenses teñamos cada vez unha mellor calidade de vida.
Traballaremos desde o primeiro minuto como un único goberno, onde non se dean situacións como as vividas a toda agora, na que os veciños percibían a existencia de 3 gobernos distintos e independentes, de tal maneira que as actuacións non se priorizaban por necesidades reais, senón polo reparto de fondos entre as distintas cores políticas. En resumo, queremos un goberno que se dedica a xestionar seriamente a vida municipal e que non perda un só segundo en liortas internas que nada aportan e todo dificultan. Un goberno que escoite, un goberno que informe, un goberno que xestione e, por suposto, un goberno que cumpla. Despois de todo dito, non quero deixar de poñer de manifesto que se esta moción de censura prospera e este pleno, hoxe, me nomea alcalde de Outes, espero, como non debería de ser de outra maneira, que haxa unha transición cordial e tranquila, para que a partir deste momento nos poñamos todos, cada un desde o lugar que lle corresponda, a traballar en beneficio dos veciños de Outes. Asimismo, quero dicir, pola miña parte, seguiría estando aberto ao diálogo con todas as forzas políticas integrantes desta corporación, escoitándoas e á súa disposición sempre que sexa preciso. Mais nada e moitas gracias. Ten a palabra o alcalde don Manuel González López. Bueno, moi bo día a todas e a todos. En primeiro lugar, quero comezar a miña intervención pedindo disculpas en nome do Concello de Outes, institución que aínda hoxe represento, polo espectáculo ofrecido por unha parte da Corporación Municipal nas últimas semanas e que remata, polo momento, co debate desta legal, pero infame moción de censura presentada polo Partido Popular e polo concelleiro tránsfuga do Partido Socialista. En segundo lugar, en relación aos motivos desta moción, que agora acaba de mencionar o candidato á alcaldía, só teño que dicir que son simples e burdas excusas, que só sirven para agochar os verdadeiros motivos da mesma. Ocupar o poder a toda costa, o antes posible, e apoiándose nun concelleiro que traiciona as súas siglas sen as cales non tería representación e que traiciona o acordo asinado hai case 2 anos con BNG e Compromiso Outes por motivacións que só sabemos en parte, pero que todo o mundo intúe cales son. A realidade é que non hai ningunha razón de peso que justifique esta moción. Non pasou nada coa gravidade suficiente que se derivara da xestión do noso goberno que a poida justificar. O único, repito, son as ansias do candidato popular por ocupar canto antes a alcaldía apoiándose dun concelleiro tránsfuga e, se acaso, aproveitar a xestión que o noso goberno realizou nos últimos anos para tratar de apropiarse dela. Porque o certo é que este goberno non deixa nin débedas nin unha situación económica calamitosa como se está dicindo por aí. Pero, sen embargo, o que si deixa enriba da mesa son investimentos por perto de 2,5 millóns de euros para executar entre 2025 e 2026. Investimentos que non son froito do azar nin da casualidade, senón que responden á planificación e ao traballo realizado nos últimos anos e que van destinados, entre outras cousas, a arranxos de camiños e estradas en todo o termo municipal, a melloras en núcleos de poboación, como son os de Outes, Lagoa, Os Muíños, Lestelle, Cambeiro, Sendón, Braño, Cando de Arriba ou Catasoeiro, entre outros, melloras nas infraestructuras deportivas,
como o cambio de céspede do campo de fútbol ou a mellora das luminarias tanto do campo de fútbol como do pabillón que acaba de rematarse, melloras na eficiencia enerxética, como o cambio da coberta no centro social ou a instalación de fotovoltaicas na edar, e tantas outras actuacións en materia de humanización e outras obras. Porque, ao contrario do que se sostén nos argumentos falaces desta moción, o Goberno deixa unha edar funcionando, que levaba anos sen funcionar. Deixa unha escola infantil prestando servizos que non había. Deixa servizos de conciliación que non existían para xente nova. Deixa o primeiro museo da carpintería de Ribeira de Galicia. Deixa unha axencia de desenvolvemento local que apoia os emprendedores e os negocios existentes. E deixa encamiñados proxectos tan importantes como o da creación de chan industrial e tantas outras cousas que os gobernos do Partido Popular nin quixeron nin souberon abordar nos últimos anos. E por iso se presenta agora esta vergoñenta moción de censura, que polo que podemos ver na prensa, se fai a cambio, entre outras cousas, de darlle un posto de goberno a un concelleiro tránsfuga. Pois ben, xa saben perfectamente que ese acordo do goberno, sexan cales sexan os términos do mesmo, máis tarde ou máis cedo será papel mollado. Será papel mollado porque vostedes descoñecían as normas que regulan este tipo de situacións. E descoñecían, agora xa non, porque xa teñen o informe da señora secretaria ao respecto, que un concelleiro tránsfuga que unha vez culmine a súa expulsión do Partido Socialista pasará a ser concelleiro non adscrito, non deberá, nas circunstancias que concorren neste caso, ocupar posto ningún nun goberno resultante dunha moción de censura, e moito menos cobrar un salario do Concello. Vostedes saberán o que farán. Xustiza poética, señor Caamaño, xustiza poética. Pero teña cuidado porque Roma non paga traidores. Señor Calo, permita que me dirixa agora a vostede. Tiña vostede dúas vías, dous camiños para chegar a ser alcalde. O primeiro, algo máis lento, e máis incerto tamén, pero máis digno. Era conseguir a alcaldía grazas a unhas eleccións que lle deran o suficiente apoio para ser alcalde, tal e como fixeron, por certo, os seus predecesores no PP, o señor Gonzalo Pérez Villaverde e o señor Carlos López Crespo. E tiña un segundo camiño, máis rápido, pero tamén menos digno, que era pactar unha moción de censura cun concelleiro tránsfuga. E vostede escolleu o segundo camiño, señor Calo. Mire, eu non sei o longa que vai ser a súa carreira política, pero sí sei que no seu currículum haberá sempre unha tacha, un borrón, e será esta moción de censura. E quero dirixirme xa para rematar aos meus compañeiros. Primeiro, aos compañeiros do actual goberno, os concelleiros do BNG, para agradecerlle o traballo desenvolvido nestes case 2 anos. En segundo lugar, e de maneira especial, aos meus compañeiros de compromiso, tanto os que conformaron e conforman o goberno municipal como os que formaron parte das distintas candidaturas. Primeiro, para agradecerlles o traballo feito. E segundo, para dicirlles que temos que estar orgullosos do feito e do conseguido. Fomos quen de cumprir grande parte do noso contrato cos cidadáns, pois diso se trata a política. Seguramente cometemos erros, porque aquí ninguén nace aprendido, pero tamén houbo acertos. E, sobre todo, gobernamos con honestidade e boa fe. E fomos quen de contribuir á normalidade política do noso concello, sendo a primeira forza política que, por 2 veces, foi quen de arrebatarlle democráticamente o poder a uns señores que pensan que o concello é deles, que as institucións son deles, e que eles son os únicos con dereito a estar no goberno. Pois non, as institucións son do povo, e o noso traballo, amigas e amigos, abriu o paso para que no futuro volva a haber un goberno progresista e galeguista no noso concello. E podemos levar a cabeza ben alta, porque a dignidade
mesmo vencida, non deixa de ser dignidade. E remato, agora sí, agradecéndolle aos veciños e veciñas de Outes a posibilidade que me deron de ser o seu alcalde, o alcalde do meu concello. Estarei eternamente agradecido pola oportunidade dada e polo moito aprendido nestes anos. Moitas gracias. Ten a palabra o voceiro do Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego, don Anxo Núñez Fernández. Sí. Mirade un momento ao concelleiro José Antonio Camaño. Agora, mirade un momento ao candidato desta moción, Francisco Calo Abelleira. Estas son as dúas persoas, os dous grupos, que nos últimos meses se dedicaron a facer de Outes un espectáculo e autonomeárense os heróis dunha crise que eles mesmos inventaron. Un deles é o voceiro do Partido Popular e o outro o candidato tránsfuga do Partido Socialista. Que teñen en común estes dous partidos? Supostamente non se presentan as eleccións como alternativa o un do outro. Que teñen en común estas dúas persoas? Eu teño moi claro. O que estamos a vivir estes días é o secuestro do Concello única e exclusivamente co fin de satisfacer os intereses persoais e económicos dun e as ansias e poder e cálculos electoralistas doutros. Todo a costas da veciñanza de Outes. De súpeto, da nada, logo de acordar importantes investimentos para o noso Concello e de funcionar con absoluta normalidade como a goberno, comezaron unha sucesión de eventos unilaterais dirixidos a deixar na opinión pública que había problemas no goberno cando a realidade era que viñamos mantendo con ton cordial e construtivo sempre nas reunións semanais que facíamos dende o Executivo. O propio Antonio Camaño declarou a semana pasada ao xornal El Correo Gallego que xa tomara a decisión de abandonar o goberno o pasado mes de novembro. Como se entende, entón, que en xaneiro fixeron a reflexión pública sen antes siquera dicirlle absolutamente nada aos seus compañeros do goberno? Sen antes siquera, si tan mal estaban as cousas, falar, sentarse, que é para o que nos escolle a veciñanza, chegar a acordos e solucionar eses supostos problemas tan grandes que dicía que había. Vou repasar para que poidamos recuperar un pouquinho a memoria do que pasou con esta novela turca. Primeiro, decisión tomada e probable negociación co Partido Popular no mes de novembro ou antes. Segundo, no pleno de decembro fai unha intervención vergoñenta para amosar públicamente un suposto desgaste do goberno. Terceiro, en xaneiro publica na prensa a falsa reflexión pública ao estilo Pedro Sánchez. Cuarto, dalí a un mes, e non en 5 días, dimite, supostamente, segundo as súas palabras, por culpa dun espello e dúas farolas que estaban sen arranxar. 5. Unha semana exacta despois presenta co Grupo Municipal do PP esta moción da vergonza. Isto é unha auténtica tomadura de pelo aos outenses. Un atentado contra o sentir maioritario da veciñanza expresado nas urnas do 2023 e un acto de corrupción ética e política. Se no mes de novembro xa estaba tomada a decisión, o que foi acontecendo nas seguintes semanas foi a creación dun relato de desgaste interno no goberno para poder xustificar o que é injustificable. Unha moción de censura antinatura que non atende a motivos políticos. Esta moción preséntana só por motivos económicos e persoais que aínda están por coñecer se é que algunha vez saen todos ao público. O interese do Partido Popular está claro. Chegar ao goberno de Outes a calquera prezo,
aínda que sexa mercando voluntades e abusando da norma. Hoxe, insisto, están a secuestrar o Concello de Outes. É realmente triste ver como uns poucos pretenden tumbar con xogo sucio a un goberno lexítimo que estaba a funcionar correctamente mañás, tardes, noites e o tempo que fixera falla. Este goberno, e quero agradecer aos nosos compañeros de goberno, en concreto ao alcalde e a todos os concelleiros que forman parte deste goberno, porque dende o primeiro momento estivo funcionando correctamente e tivemos e manteremos esa relación cordial e construtiva polo pobo, estaba a conseguir fondos de outras administracións para levar adiante iniciativas necesarias no noso concello. Un goberno de coalición que apenas ten 1 ano e medio de recorrido, pero que deixa os deberes feitos con case 2,5 millóns de euros en 50 obras aprobadas para executar ao longo deste ano. A renovación do campo de fútbol, o cambio de coberta da piscina, o cambio das luminarias LED nas instalacións deportivas, a nova sede da escola tradicional na Escola Bella de Ró, o cambio de coberta da escola de música, o cambio de coberta do centro social, as humanizacións de Doutor Esperante da Praza do Concello, o remate da Rúa da Capela, a renaturalización do paisaxe e o miradoiro de Vista Alegre, o asfaltado da Rúa do Cristo na Serra, a creación de novas sendas peonís entre a Praza do Bosque, a piscina e o areal, a mellora de camiños en Ousesende, Gulfián, Brión, Viladomonte, Famelga, Costa da Grela, Braño, Viro, Xiabo, Mirás, Cambeiro, Albeida, a mellora do acceso á variante de Viro, o arranxo de estradas en Ribas de Mar, Ceilán, Vilardigo, Ánseres, Cernadas, Ribeira do Freixo, Lestelle, Esperante, a mellora de saneamento e pavimentación en lugares en Outes, os Muiños, o Cruceiro de Ró, Lagoa, Famelga, Cambeiro, Moledo, Sendón, Cando de Arribo, Catosoeiro, Lantarou. Como podedes ver, un goberno que funciona. Un goberno que, pese aos seus bulos e fake news, noticias falsas, estaba a pagar en tempo e forma aos proveedores e tiña unha previsión económica correcta, tomando as decisións necesarias e valentes para que as contas municipais estiveran saneadas. Un goberno que deixa aprobado o solo industrial polo que o Partido Popular non movera nin un solo dedo. Este goberno apostou por estimular e impulsar os novos emprendedores e a creación de emprego no noso concello. Coidamos do rural pelexando coas administracións e empresas para asegurarse de que non queda unha súa aldea sen servizos e telecomunicacións, como, por exemplo, poñendo a fibra óptica na parroquia entera de Outes a lugares como Cabanamoura e moitos máis, ou as novas torres de telefonía que conseguimos a través dun acordo para Santourente e Ró, que tamén darán servizo a San Cosme. Conseguindo recuperar paradas de bus en San Lourenzo ou en Tarás. Un goberno que aposta pola cultura e o turismo de calidade e que quería poñer a Outes como referente neste eido e en tantos outros. Un goberno con capitán e contramestre. En resume, un goberno que estaba a traballar a toda vela e coas ideas ben claras. Ese, e non outro, é o motivo polo que hoxe presentan a moción, porque queda feito o traballo que non se ve, o de planificación e deseño. Queren vir, agora, facerse coa alcaldía e lucir as obras que xa estaban programadas. Por moito que mintan e por moito que insistan, esta moción de censura non a fan para salvar a Outes, fana para salvarse a sí mesmos. Se tan seguros estaban de que ían a gañar as eleccións no 2027, como é que non agardan a que a veciñanza decida por sí mesma? É que acaso os outenses non saben escoller? A realidade é que sabían o que estábamos a facer, e que estábamos a facelo ben, e por iso, e non outro motivo, era necesario frearnos. Precisaban asegurarse de estar na alcaldía cando chegaran as vindeiras eleccións. Esta moción de censura e o circo mediático que montaron tanto o Partido Popular como Antonio Camaño fanlle dano ao Concello de Outes e a nosa veciñanza. Falle dano porque, en troques de empregar os seus esforzos en construir en positivo, adicáronse a destruir e facer ruído, porque obrigaron a desperdiciar o tempo e esforzo a este esperpento, porque o barullo e o bochorno mediático ao que se someteron o nome de Outes tardará moito tempo en limparse. Esta é unha gran mancha na historia do noso concello. Estes son os tipos de accións que difaman a política en xeral e promoven a desconfianza nas administracións públicas. A política, para nós, é unha maneira de facer as cousas, unha maneira de ver o mundo, é a ferramenta para mudar a vida da cidadanía e construir un futuro mellor. A veciñanza votounos para gobernar, para dar resultados, para tomar decisións. Non nos votou para espectáculos, chanchullos e mercadeos que viñeron facer hoxe. E permitídeme, ademais, defender o papel da política. Eu criei-me, como sabedes, todas e todos vós,
nunha tenda de cara aos veciños. E aprendín dende moi pequeno a escoitar a xente, escoitar os seus problemas. Nun momento de crise mundial onde todo o mundo tiña padecementos e necesidades, eu escoitaba todos os días as situacións que vivían os nosos veciños. Sen sair desas 4 paredes, aprendín e vin moito mundo, e coñecín os outenses e os seus problemas. E decidín, ao longo dese tempo, que algo había que facer, que había que involucrarse en política para mirar polo ben común, non polo ben dun mesmo. En política hai diferentes maneiras de chegar ao poder. Nós, co apoio da veciñanza, pero con esta moción de censura, o Partido Popular xa leva unha alcaldesa nomeada a dedo que, como vimos hoxe, previsiblemente, será a alcaldesa na sombra, e un alcalde que quere entrar comprando ao representante dos veciños que votaron ao Partido Socialista. Fran Calo, de verdade estás disposto a todo para chegar á alcaldía? Estás seguro que logo deste bochorno público unha das primeiras cousas que vas a facer é cometer prevaricación para cumprir o gusto e darlle salario e cargo a Antonio Camaño? Estás seguro? De verdade vos creedes as vosas proclamas de transparencia cando ainda non fixechades público siquera o voso pacto de goberno? Cando nós chegamos ao pacto de goberno, o primeiro que se fixo foi publicalo ante a veciñanza de Outes. Ten que ser ben triste converterse en alcalde pola porta grande da corrupción política. Con isto, xa nos podemos imaginar, por desgraza, que lle deparará a Outes nestes anos que veñen. E remato. Antonio Camaño, estás seguro do que estás facendo? Non ves que che enganaron e siguen a enganar todo canto queren? Licheste ben o informe de Secretaría que explica as consecuencias que traen estas decisións erradas. Se calquera dos concelleiros que asinache desa moción de censura aínda vos queda un mínimo de dignidade, aínda vos queda algo de amor por este concello e a súa xente, se aínda tedes algo de respeto por esta terra, ou se tendes a última oportunidade para arranxar esta situación mudando o sentido do voso voto. Se finalmente, pola contra, decidides aprobar esta moción, a vosa traición ao pobo de Outes quedará gravada por sempre. Ao comezo da miña intervención pedimos que mirárades para os dous responsables directos deste día fatídico para o noso concello. Para rematar, vou vos pedir que miredes para nós. Con isto, e remato, quero dirixirme a todas e todos vós. A veciñanza de Outes. Se sentides, como a nós, carraxe e decepción ante esta situación, se sentides que isto non debería estar pasando, pídovos que fagades de altavoces para pregoar isto na rúa, nos bares, coa familia e coas amizades. Pídovos que gardedes ben na memoria o día de hoxe e o teñades en conta. Que as injusticias non nos ceguen e non nos deixen indiferentes. Sabede que en nós sempre atoparedes quen vos escoite e se preocupe polo concello e as necesidades do pobo. Sabede que en nós teredes unha oposición constructiva, traballadora e atenta. Sabede que non imos a rendirnos, que imos a traballar para volver e para cumplir co pobo. Sabede que foi, para min, un placer e unha honra servir este tempo, aínda que breve, como tenente alcalde e concelleiro do goberno de Outes e que seguirei moi orgulloso de ser o voceiro do BNG na oposición se é que prospera esta moción. Por Outes, para Outes e sempre en Outes. Ben, ten, se é posible, o silencio, ten a palabra o voceiro do Grupo Municipal Mixto, don Antonio Camaño Lestón. Bos días a todos. Por favor, o público garde silencio. Vou pedir, antes de nada, que miren o candidato Anxo Núñez, que lle devolvo a cortesía
para que se fixen nel. Este é o seu teniente de alcalde actual, que entra con dedicación exclusiva, entra a traballar todos os días ás 10 da mañá. Pero, bueno, non quero entrar en leas persoais. Hai 6 anos que me embarquei nun proxecto que quería defender e mellorar o día a día dos veciños e veciñas de Outes, para todos, independentemente da súa ideoloxía política ou da quen votasen nas urnas. Esa foi sempre a miña intención, e o sentido común fixo que ás veces apoiáramos mocións do Partido Popular, mocións de Compromiso e mocións do BNG, porque entendíamos que era o mellor para os veciños e veciñas do concello. Hai case 2 anos, as urnas decidiron que o meu voto e o do Partido Socialista tivese que decidir entre apoiar o alcalde Manuel González, logo de gobernar 4 anos en solitario e perder o apoio da maioría simple que tivo no ano 2019, ou apoiar a Francisco Calo, que viña de obter esa maioría simple nas urnas. Pois ben, daquela, o sentido común que nos goberna e nos gobernou durante estes 6 anos decidiu que o mellor era apoiar a Manuel González e ver si, formando parte do goberno, éramos quen de mellorar a situación destes 4 anos anteriores e mirar de verdade polo día a día da xente do noso concello. Había xa daquela xente que estaba a favor e xente que estaba en contra desta decisión, o que me demostrou que fagas o que fagas nunca vai ser a gusto de todos, polo que decidimos, naquel caso, seguir coa nosa liña de actuar con sentido común e así o tentamos facer. Pero neste ano e medio que levamos non vimos ou non sentimos por parte dos veciños ese cambio que tratábamos de levar adiante. E non é que non o vira eu, é que nas propias reunións cos simpatizantes do Partido Socialista afirmábase que non íbamos a ningún lado, que éramos uns inútiles gobernando e que tiñamos todo abandonado. Un simpatizante nunha desas reunións, e cito textualmente, non facedes nada, tendes todo abandonado, tendes todo feito unha porquería e para as próximas eleccións non nos votan nin os nosos. Eso é a visión do Partido Socialista deste goberno. Pero non foi só ese. Non foi só ese. Por eso a miña decisión foi traer ao partido a nivel provincial a Outes e que oíran das súas bocas o que estábamos vendo e sentindo no concello, e así o viron. Que este era un goberno unido, forte, sin fisuras, nunca o escoitarían da miña boca, porque dende os primeiros días de goberno xa se veu quen tiña afán de protagonismo e quen pisaba a quen fixera falta, incluso a súa ex número 1 do partido. Nada máis entrar no goberno, en agosto do 2023, lembrolles que arrancamos en Sullo, o primeiro día que vou á piscina municipal como concelleiro de Deportes, acompañado do teniente alcalde, Anso Núñez, a presentarnos e a ver como estaba a instalación. Logo de sair ás 2 horas aproximadamente, o señor Anso Núñez publica no seu perfil persoal o que pensa facer na piscina, o que pensa facer el, sin falar con ninguén, sin ter reunión ningunha no concello e tratándose ademais dunha área de deportes. 15 días despois, afán de protagonismo, trofeo piragüismo Euroresión, entrega de trofeos, está o alcalde en funcións, Anso Núñez, a deputada Mar García, en representación da Diputación da Coruña, e quen fala como concelleiro de Deportes. Acóplase para as fotos por decisión propia do teniente alcalde, a número 2, Soledad Agra. Pois ben, fíjense vostedes que de 6 fotos publicadas polo Departamento de Comunicacións do noso concello,
área que leva o BNG, de 6 fotos publicadas, en 5 salen os 2 representantes do BNG e o concelleiro de Deportes sae en 2. En outubro do 2023, logo de poñerme en contacto cos compañeiros socialistas da Diputación da Coruña para manter contacto directo con eles e organizar algunha reunión, chega un día a concelleira de Turismo dicindo: mañán tes reunión co diputado de Deportes, que xa falei eu con el. Evidentemente, saltei. Escoitáronme nos pasillos do Concello, porque a ver quen é ela para xestionar a miña axenda. Aí sí apareceu o alcalde por primeira vez, para aplacar os ánimos. E uns meses dispois xa falou a ela, a diputada, coa diputada de Obras, que iba a vir a Outes con uns proxectos que xa ela había levado polas carreteras provinciales. Por certo, só lle afectaban a de Santo Obrente, polo que eu dixen na propia reunión que a de Valadares e a de Cando tamén eran da Diputación e tamén tiñan falta de amaño. Pero o problema desto é que ninguén no Concello sabía desta reunión. Non habíamos falado de que expoñerlle a diputada, ni se había falado de que iba a haber unha reunión. E aínda así, a diputada publicou nas súas redes onte trouxen a diputada de Vías e Obras. Isto é o normal para o BNG. A famosa imaxe corporativa do noso Concello, que está tanto de moda, urxíalle tanto aos do BNG que se fixo tan a correr que logo hasta os propios membros do BNG de Pontevedra se solporizaron porque era un calco da súa. Pero fíjense en que detalle, porque ante Estrapomura decideuse facer unha votación entre os membros do goberno con 4 posibilidades. Unha imaxe con mar en Ondas e con Coroa, que obtivo 3 votos, outra con mar en Ondas sen Coroa, que obtivo 2, e mar en Pico con Coroa tivo outros 2. Fíjense que a que temos hoxe non é a que tuvo máis votos nesa votación do goberno municipal. Non, porque resulta que a Coroa, neste caso, non lle iba ben aos do BNG e puxeron a que eles quixeron. Esta é a conduta dos compañeiros do BNG. Esta é a súa democracia. Só vale o que me interesa. E que me din vostedes da cabalgata de Reis deste goberno da primeira, cando para repartir o chocolate aos nenos e a xente estaban os integrantes da lista do BNG repartindo? Esa é a súa postura. Podo seguir co izado da bandeira galega no náutico do Freixo sin avisar a ningún compañeiro de goberno, coa Asociación Agaela, coa Feira de Nadal do noso Concello, coa cor que lle había que poñer ao pabellón da Serra, coa comida dos maiores, se é de festexos ou da área social, a presentación dos orzamentos do 2024, que había que ter 2 presentacións, porque aquí había 2 gobernos, unha por parte do alcalde e outra por parte do teniente alcalde. Da igual, Isto para algúns é normal e aquí todo vai ben. Problemas aquí? Non, home, non. Mentre se faga o que din os do BNG, todo vai ben. Saben cal é o problema real? Que o noso alcalde... Por favor, o público faga a favor de guardar silencio. Por favor, para que esta celebración discurra coa tranquilidade que require, o público garde silencio.
O problema real foi que o noso alcalde nunca lle quiso parar os pés. Acaso cando chegaban as subvencións ao Concello debatíanse antes de enviar propostas? Non. Aquí cada un que colla a súa e que faga o que queira. E as que non veñen con nome de concellería, esas xa xestiona directamente o alcalde, as do GALB, GDR, melloras enerxéticas. Se el ten proxectos feitos de antes e os que lle hai que dar para adiante. Obras, claro que se fixeron, moitas, e se farán. Pero a min preocupanme as obras que nos afectan no día a día e non as que non pide ningún veciño. Temos no náutico do Freixo onde van os rapaces a facer vela nos vestuarios unha parede que calquera día cae en riba de alguén e non se amaña. O pabellón do cruceiro de Ró están sin poder usarse por non atallar os problemas que ten a través de algunha obra. Pero máis preocupante é que ali se facían festas de cumpleanos e que non sabemos nin siquera se a auga das villas está en condicións de poder beberse. E se mandamos a algún neno ao hospital? Eso non nos preocupa. No propio Concello, aquí onde están vostedes, no propio Concello, chove dentro. Xa cando eu entrei o primeiro día xa me viñeron a amosar. Chove dentro, tanto na parte do xuzgado como na parte da área social. Pero é máis importante traer un mirador de pasaros para Vista Alegre de 80.000 euros e unha escaleira de 100.000 euros para a Casa de Cultura, porque eso só trouxe o señor alcalde da Xunta de Galicia sin poñela en coñecemento do grupo con anterioridade. Eso é un grupo de goberno. E falando do señor alcalde, don Manuel, en xullo do 2023 colleu vostede o mando cunhas gañas e unha rabia contida impresionante, aínda que non se dou conta de que tiño o bastón ao revés, que ao mellor xa era premonitorio de que íbamos ir cara abaixo. Pero, como digo, en xullo do 2023, orgulloso de ser alcalde por segunda vez, e resulta que ningún ano despois intenta ou decide convencernos a todos de que o mellor para os veciños e veciñas de Outes é que vostede volte á universidade a dar as súas clases e que así vai atender igual ou mellor aínda o noso Concello. Como puderon comprobar no pleno correspondente a aquela, xa lle dixen que iba a ter o meu apoio porque estábamos no mesmo equipo, pero que os veciños e as veciñas de Outes que se acercan ao Concello a quen veñen a buscar é o señor alcalde, e se vostede non está malo, moi malo. Fíxense vostedes que eu tiña tan clara esta decisión que non nos levaría a ningunha parte, que lle ofrecín ao señor alcalde daquela que pusera a Alba Quintela de alcaldesa e que el gobernara como teniente alcalde, que así os veciños e as veciñas terían alguén a quen ver e a quen acudir todos os días, e que, por suposto, tería o noso apoio nesa decisión. Pero saben cales foron as súas verbas? Ah, no, aquí o alcalde son eu. De verdade que ata o sentín, porque se alguén lle teño que recoñecer a súa labor e o seu traballo no Concello durante este ano e medio, é sen dúbida a Alba Quintela. Para aqueles que agora din ou afirman que o voto dos socialistas non vale para esta moción, eu hei de dicirlle que cando eu collín as rendas deste partido, o primeiro para min eran os veciños e veciñas de Outes e o seu benestar, e logo o partido. Así que, ao igual que a señora Ana Pontón, creo que algún recoñece, lle dixo a semana pasada ao señor Rueda: deixe unha vez de lado as cores do seu partido e mire polos galegos e galegas do noso país. Eu dígolle aos socialistas de Outes que miren máis alá, que pensen si isto estaba ben, si isto funcionaba, que pensen no ben dos veciños e veciñas do noso Concello e que apoien de verdade un cambio que sexa bo ou mellor para os veciños de Outes. Porque estou seguro
que se houvese outro partido ao que apoiar para cambiar este goberno, aí sí apoiaríamos todos os socialistas. Eu xa sei que o máis fácil para todos, ou para a maioría, sería seguir cobrando como eu estaba do Concello e non facer nada, e aguantar a que acabara a legislatura, aínda que desaparecéramos nas próximas eleccións e non facer nada ao respecto. Eso sería o máis fácil. Pero eso non é o que defendemos os socialistas. Eu non valo para iso. Capitán e contramestre, acaba de decir o señor Anson Núñez. Eu pregúntolle, aqueles que votaron ao BNG esperaban que o seu portavoz no Concello e primeiro teniente alcalde con dedicación exclusiva entrara a traballar no Concello ás 10 da mañán todos os días? Acaso aqueles que votaron a Compromiso sabían ou esperaban que o seu alcalde ia marchar para a universidade un ano despois do mandato? Cando un vota, faino co convencemento de que fai o mellor para a gran maioría. Despois os seus representantes toman unhas ou outras decisións, cas que estarán máis ou menos de acordo. Eu mesmo votei ao PSOE nacional, esperando que as políticas a seguir fosen as mellores para todos, e, sen embargo, non estou de acordo nos pactos que se están a levar diante dos independentistas cataláns. O mellor, Por favor, o público debe guardar silencio, como recordamos fai un momento, para que todo poda transcorrer coa tranquilidade e calma que esta sesión require. O mellor eu prefería facer un gran pacto de Estado con outras miras, pero quen toma esa decisión? Os meus representantes electos. A día de hoxe, e remato, e vendo que non fomos quen de cambiar o rumbo que traía o goberno anterior, e vendo como nos preocupaban certas cousas banais máis que o día a día dos veciños e veciñas de Outes, tomo a decisión de apoiar non o Partido Popular, non, senón a figura de Francisco Calo, outro alcalde, outro grupo que en principio vexo máis comprometido a día de hoxe no seu afán de mellorar o día a día da xente. Por eso, igual que hai un ano e medio, decidimos apostar co meu voto por un grupo de goberno e vin que isto non resultou, nin cubreu as nosas expectativas, hoxe vou apostar por outro grupo que poderá sair ben ou poderá sair mal, pero saia como saia, serán os veciños e as veciñas de Outes nas vindeiras eleccións os que deberán tomar a decisión de refrendar unha postura ou a outra. Nada máis e moitas gracias. Ben, pois unha vez finalizada a quenda de Por favor, garden silencio. Unha vez finalizada a quenda de intervencións, procederase de seguido á votación da moción de censura. O sistema de votación será o de votación ordinaria, isto é, a man alzada, mostrando asentimento, disentimento ou abstención. Vaise dar comenzo á votación preguntando, en primeiro lugar, polos votos a favor, en segundo lugar, polos votos en contra e, por último, polas abstencións. Comenzamos, entón, a votación. Votos a favor da aprobación desta moción de censura? Votos en contra da aprobación desta moción de censura? Abstencións non pode haber, posto que xa todos os membros da corporación fixeron uso do seu dereito a voto. O resultado da votación efectuada é o seguinte: votos a favor, 7. Votos en contra, 6.
Abstencións, ningunha. Posto que a votación arrosou o resultado de maioría de votos a favor da mesma, queda aprobada esta moción de censura, polo que neste momento o alcalde saínte cesa no seu cargo e queda automáticamente proclamado alcalde o candidato proposto polos concelleiros asinantes da moción, é dicir, don Francisco Calo Abelleira, que seguidamente pasará a tomar posesión ante o Pleno da Corporación de acordo coa forma xeral establecida para a toma de posesión dos cargos públicos. Agora pasarei a tomarlle xuramento ou promesa do cargo. Francisco Calo Abelleira, xuras ou prometes pola túa conciencia e honra cumprir fielmente as obrigacións do cargo de alcalde do Concello de Outes con lealdade ao Rei e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado? Xuro. Agora, o bastón de mando. Pois ben, señor alcalde, paso a entregarlle o bastón de mando e se fai o favor de acercarse. Por aquí. Neste momento, asume vostede a presidencia da sesión. Ben. Chegado este momento, vou dar unhas palabras dirixidas aos veciños e veciñas de Outes. Pero non quero comenzar a miña intervención sen ter un recoñecemento ao alcalde que me ven de preceder no cargo. O feito de que sesamos críticos coa súa xestión non me impide afirmar que, como alcalde de Outes que foi, sempre será merecedor dun particular respeto nesta casa. E digo máis, prestarei especial atención aos seus argumentos, maila que entenderá que o novo equipo conta ca legitimidade dunha maioría de veciños e veciñas para enfocar doutro xeito a solución dos problemas. Hoxe é un día de gran importancia para o noso municipio e para todos os que formamos parte do mesmo. Con humildade, con responsabilidade e unha profunda gratitude, asumo a honra de representar o noso concello como seu novo alcalde. Quero comenzar expresando o meu sincero agradecemento a todos aqueles que depositaron a súa confianza neste proxecto. Aos meus compañeiros de equipo, á miña familia e, sobre todo, aos veciños deste concello. O que queda de mandato non é un só compromiso persoal, senón un pacto con todos vós para traballar polo ben común. Asumo este reto con plena conciencia das necesidades e desafíos aos que nos enfrontamos. Sei ben que as necesidades e as legítimas expectativas das veciñas e veciños son diversas, en todo caso, moi superiores aos recursos. E por iso me comprometo a priorizar as actuacións municipais do xeito máis xusto e obxectivo. A maiores, o ter máis recursos será un dos obxectivos do meu mandato. O noso concello ten un enorme potencial e é o noso deber convertelo nunha realidade palpable para todos. Por iso comprométome a encabezar un goberno basado na transparencia, na participación cidadá e na eficiencia da xestión. Os nosos esforzos centraránse en fortalecer os servizos públicos, promover o desenvolvemento económico, garantir o benestar social e fomentar un crecemento sostible que respete a nosa contorna. Queremos un concello máis inclusivo,
onde ninguén sexa excluído e a voz de cada cidadán sexa escoitada e tomada en conta. Hoxe, máis que nunca, é o momento de unidade e colaboración. Traballaremos de xeito conxunto con todos os sectores da nosa sociedade, coas institucións, cos emprendedores, cos mozos e cos nosos maiores, para construir xuntos un futuro mellor. Non será un camiño fácil, pero o esforzo e o diálogo lograremos que o noso Concello avance cara a unha progresiva prosperidade. Desde este momento estarei á vosa disposición e as portas deste Concello estarán abertas para todos. Quero ser un alcalde próximo, accesible e disposto a escoitar e resolver os problemas dos nosos veciños. Porque gobernar non é sostener soamente recursos, senón servir e atender as necesidades de todos os veciños. Queridos veciños e veciñas, hoxe renovamos a esperanza e reafirmamos o noso compromiso co futuro. Xuntos, con traballo e dedicación, construiremos un Concello que todos queremos e merecemos. Agora toca empezar a traballar. Moitas gracias e máis nada. Damos por concluído o pleno e levántase a sesión. Moitas grazas.